non vou repetir os dados que aquí xa se deron sobre a situación das peluquerías no noso país, pero sí que ten moita relación con un debate que se deu hoxe, tanto nas preguntas ao presidente como despois, coa proposición non de lei do Partido Popular que a natalidade e a demografía. Estamos falando de peluquerías, maioritariamente un sector femenino, moi feminizado, con uns salarios de miseria, non chegan os 1000 euros, brutos, líquidos, se suelen levar entre 700 e 800 euros para casa, e que, polo tanto, non xenera, evidentemente, pois, unha seguridade. Ademais, da precariedade que hai en canto a xornadas laborais e en canto a dereitos de conciliación. Polo tanto, estamos falando dun sector femenino que, con esa preocupación que ten o Partido Popular pola demografía, debería de favorecer que ese sector estuvera en auxe e non tivese problemas. Pero non é solamente eso, temos un país con 296.900 desempregados, desempregados que evidentemente non van ir a peluquería, e menos se lle aumentan o precio un 13% do IBE. Unha das primeiras cousas que deixa de facer unha persoa cando está no desemprego é de ir á peluquería. Son os primeiros gastos que se consideran superficiais, polo tanto, é o sector que primeiro aparece castigado ante unha situación de crise económica. Que fai o goberno para salvar este sector? Aumentar o IBE 13 puntos, é dicir, lle deu a puntilla para que realmente afunda na miseria. Pero a Xunta, que está tan preocupada polos emprendedores, está... lanza un programa EMEGA, da Secretaría Xeral de Igualdade de Galicia, para estimular o emprendemento femenino, e cando estimula ese emprendemento e hai unha peluqueira que abre unha pequena peluquería, se topa con que non a pode manter, porque axuda todo ficción, é todo publicidade e propaganda. Non vale con que se lle dea unha axuda para montar un negocio se despois todas as políticas van dirixidas a que ese negocio non poda sair adiante, a condenar a ese negocio o peche nos 6 primeiros meses de existencia, que é o que está pasando. A maioría dos negocios en Galiza non superan os 6 meses, e xa a super maioría non supera o ano. Polo tanto, non se poden establecer, por un lado, políticas de axudas e, por outro lado, políticas que condenan o peche dos negocios. Non se pode falar, por un lado, de políticas de fomento da natalidade e, por outro lado, condenar as mulleres a seguir tendo salarios de miseria e condenar os negocios que son fundamentalmente femeninos o seu peche por políticas recaudatorias. As políticas do Partido Popular realmente solo son políticas de publicidade cara ás persoas normais, cara ás clases populares, mentras solo van dirixidas a chucharlle a esas mesmas clases populares o pouquiño que ganan, a complicarlles a vida, a facer que os seus negocios non podan sair adiante, a non ter axudas reais. Polo tanto, nos vamos a apoiar esta iniciativa do Partido Socialista. É evidente que se queremos salvar este sector e queremos salvarlo precisamente en esos emprendedores, en esos autónomos, non nas peluquerías en grandes cadeas, que son as que teñen máis fácil sobrevivir, pero esas pequenas peluquerías que monta unha muller ou un home, unha persoa con moi pouquinho apoio, non podemos condenarlas a que morran pola afán recaudatorio do Partido Popular, que despois sí, sin embargo, baixo o IBE das obras de arte, porque evidentemente, quen non compra unha obra de arte o ano? Que non se gasta 600.000 euros nunha obra de arte? Todos. Aquí os galegos salimos todos a comprar obras de arte todos os días. Entón, por favor, deixense de publicidade e propaganda, deixense de políticas absurdas, e fagan realmente política eficaz para as persoas, políticas que podan manter o tecido empresarial deste país, políticas que non condenen a todos os negocios, fundamentalmente os negocios de mulleres, negocios de emprendedores, negocios onde non hai un gran capital detrás a súa miseria e a pechar no primeiro ano da súa existencia. Nada máis.